Ahora vamos a facer un intro para esta tarde a 6 de novo aquí as xóvenes de Abel Estévez que temos aquí diante da pantalla para recibir a un cadro que está aí arriba, o Alcobendas Helvetia de Madrid. Terceiro, vos estades aí tamén aí arriba con 10 puntos, a 2 da cabeza, que sigue marcando a pauta o Vera. Que vai acontecer esta tarde, Abel? Pois é un partido que vai a decirnos en que nivel estamos. É un partido da exigencia máxima, xunto co Vera probablemente sexa con Elche o equipo máis representativo, co Rocasa tamén. A partir de hoxe veremos a que aspiramos nesta liga. Logo tedes unha saída a Alicante, ven o León, marchades a un dos gallitos que hai aquí na zona, nada máis, un derbi fermosísimo vai ser o Mecalia Guardés, que por certo está por debaixo vos tan só un posto. Estamos empatados a puntos, creo que agora o que temos que pensar é no inmediato, no partido de Alcobendas, e despois xa teremos tempo a pensar no seguinte partido. Ahora vamos a falar un poquinho. Vera, primeiro, Rocasa, Alcobendas, Elche, Porriña e Guardés. 8 puntos vos, 10. Como dicía eu, 6 puntos se separan vos do que vai líder, que é o Vera, non? É o que marca a pauta nesta liga, non? Un equipo que inalcanzable ou ainda se pode alcanzar? É un equipo que xa xogou esta xornada, co cal ten un partido máis, a distancia de puntos é menor, pero para nós non estamos nese objetivo. Vera probablemente gane a liga, ainda que agora tivo unha lesión dunha xogadora importante, Ana Martínez, que podes sentilo, pero está un paso por diante de casi todos os equipos. Líderes reforzados, non? Da última victoria co Cullaga. Sí, gañar fora de casa nunca é fácil, gañar como fixemos... Por un punto, non? Asustado, sufrindo moito, un partido que na primeira parte levamos moi ben a iniciativa, na segunda costou unos máis, a verdade que sí é para estar contentos, gañar fora de casa así non é fácil. Algúnas baixas para hoxe ou están as raparixas todas perfectas para enfrontarse ao Helvetia? Estamos todas ben, tivemos 2 semanas ao ter o parón pola competición da selección, estamos todas ben e non creo que teñamos problemas.